Ola, boa noite. Nada, este é un short, este é un vídeo cortiño, simplemente para terminar de explicarvos todo o que vos dixen no anterior, dixen no vídeo da casa. Son vídeos moi cutres, feitos así, vamos, agarrando o móvil na mão, ao gonzo, como decíamos nosotros antes. Agora supoño que terá outro nome. Pero, bueno, a idea é simplemente contarvos que non desaparecín para sempre, cando menos, que estou aquí, estou vivo, activo, e volverei a aparecer nas redes para contarvos moitas cousas variadas e raras de todo o que se me pase pola cabeza e do que vosotros queirades por preguntarme. Para eso están os comentarios, se queredes. En principio, pois eso, foi un brao. A mí os veranos non me gustan, non é ninguna novedade. Eu son, cando menos, a típica persoa, non sei se hai máis como a min, eso espero, pois non sería, empezaría a preocuparme seriamente. Por certo, estou falándovos non desde arriba do meu despachiño, senón desde o meu taller. Era a tenda antigua da casa, un día íbola enseñar. Agora mesmo non, porque está todo isto manga por ombro. Pero son a típica persoa que aguanta perfectamente en torno a 4 ou 5 meses de inverno, queixándose, sí, claro, eu son moi de queixarme, que é isto de xente que non se queixa e aguanta e despois rebenta con todo xunto. Non, eu queixome constantemente, queixándome de que fai frío, queixándome de moitas cousas, de que non se para, de que hai que andar abrigado, de que chove, queixándome, sí, pero aguanto-os ben. E, sin embargo, aos 15 días de brao xa non son persona. Xa non é que me queixe, que xa nin me queixo, xa estou na máis absoluta das miserias. Como se dire agora, eu son team frío. Podo ter máis ou menos complicacións coa temperatura moi baixa cando persiste, coa moita chuvia, pero este ano foi horroroso. Este ano botamos de calor, eu creo que debe empezar en marzo, entre marzo e abril, cando se alocou o Covid, e aínda non parou, aínda onte fixo calor. Estamos en outubro, terminando outubro, camiño de novembro, estamos chegando a Santos. O iso que, este foi un ano horrible, para min horrible. Pois con todas as complicacións extra que tivemos, que se o Camiño de Santiago tuvo fluctuacións, que é no que eu traballo, como ben sabedes, non foi bon como outros anos. Eu non lle encontro máis motivo que os simples fluxos e refluxos do peregrinaxe, non ten máis. Como decía o chiste do bodegueiro, non? Que é dunha película, que cando iba a empezar a Guerra Civil, pois estaban todos moi preocupados en Madrid, non? Podedes vela, a min é unha película que gosto moito. As bicicletas son para el verano, recomendo-la. Moi roja, pero aparte deso, moi bonita, moi chula. Nos 80, unha película que non fora tendencios á esquerda, pois é ciencia ficción, entón tampouco vades esperar nada millor. Pero dentro do que hai sobre a Guerra Civil, Dragón Rapid e as bicicletas son para el verano, para min son as millores. Hasta certo punto manteñen certa equidistancia, cousa que xa é un éxito. Pois eso, simplemente decirvos que o chiste, que o que iba, que se me estaba indo a bola, que estaba todo preocupado. El era un gestor dunhas bodegueiras, dunhas bodegas, perdón. Estaba todo preocupado porque estaba Madrid moi convulso, e alguén dicía que, pero vosotros estades ben, non? E dicía, sí, é verdade que sí, aquí en España, cando todo vai ben, bébese viño, e cando vai mal, bébese máis. Bueno, pois é un pouco parecido. Nos co Camiño de Santiago, cando as cousas van ben, ándase, e cando van mal, ándase máis, porque é un camiño, son as vacacións baratas. O que non quere dicir que non haxa fluxos e refluxos, hai anos millores e anos peores. Non creo que vai a máis alá, pero, bueno, a xente enseguida se preocupa, e, en fin, este ano tamén tuvemos moitísimos incendios, o Camiño francés tuvo prácticamente cerrado medio brao, en fin, que non foi un brao bon. Para quen o ve desde a realidade, non desde a barreira, desde quen vacaciona sempre bon, pero que non ve desde a realidade do día a día, non foi un brao bon. En fin, o brao que ven será mellor. Eu aí non desespero. Hai moitas cousas que teñen que ir mellorando neste país, e tamén en Galicia, que tamén hai moitas cousas que teñen que ir mellorando, e o van facer, estou convencido que o van facer. Entón, pois, tampouco estou excesivamente preocupado. O que sí que non cabe duda que non estiven de humor, non estuve con moita gana de falar. Botei máis tempo aquí metido no taller, pois argallando e fuchicando,
E, bueno, conseguimos esta casa de bonecas magnífica que nos está dando moito traballo, pero magnífico, que día moito traballo, porque iso tamén limpia a mente e mantén entretenida. Despois, o que vos decía, conforme os enseñaba a casa, os meus problemas bucales, en fin, espero que todos os que os sufran como a min me digan un pésame. É horroroso, levo un ano de dentista que non o pouso. Entre dentista e antibióticos, acábame cunha muela e infectaseme do lado. E vamos facer? Pois non hai máis. Tomalo con humor e paciencia e vía. Pero non fui un braubón e tampouco estuve moi de humor para facer vídeos nin para gravar nada. E agora, conforme vai entrando o otoño, creo que me van a terminar coa boca dunha santa vez, cousa que agradezo moito. Como moito faltará un mes. Dentro dun mes teréis, non todo listo, prácticamente. Pois recomenzaremos. Además, quero vos enseñar tamén onde está a miña filla a estudar, a zona do norte de Portugal, que me parece unha zona fantástica. Sairemos algún día daqui desta casa, non serán sempre vídeos de filosofada co móvil pousado ou coa cámara gravándome así, sentado nunha silla. Sairemos tamén por aí. Enseñareivos Guimarães, seguireivos Braga, eu creo que vas gostar moitísimo. Para min Portugal foi un país que, aínda que está aínda tirando para arriba, igual que nosotros, non nos engañemos, nosotros non somos o primeiro mundo, vamos camiñando hacia él, pero a trincós, 2 pasiños para diante e un para atrás, como a canción, non? Portugal tamén o está loitando, Portugal veu dunha situación moi difícil económicamente falando, pero hoxendía eu considero que nos dá 1000 voltas en moitos aspectos. Noutros non cabe dúda. O salario mínimo aquí é maior, a comodidade económica hasta certo punto é maior. Aí habería que falalo porque non é tan sencillo como dicir se dispón de máis diñeiro, porque despois o resto é todo prácticamente inaccesible, non? Que pasa? Que tamén Portugal está sufrindo un pouquiño o problema da vivenda que estamos sufrindo nós. O moitísimo turismo de outros países que están comprando prácticamente todos os inmobles que están á venta, que, bueno, este é oferta e demanda, é dicir, non podes poñerlle barreiras ao mar, non hai máis. Se regulas o mercado, o que vas provocar é que as vivendas que podían estar nel, que saian del, directamente a xente non as queira vender, ou que non as queira arrendar, que as deixe cair. Ou te sometes aos fluxos e refluxos do mercado, ou non sei, non hai moitas máis opcións. Un día falaremos das teorías pintorescas que plantexan algúns de regular mercado, regular precios, impedir que unha persona teña máis de unha vivenda para sí, que só poida ter vivendas de domicilio, que non poida ter vivendas de alugueiro, nin cousas polo estilo. Non sei, non creo que esteña aí a solución. A solución sempre estivo en que sempre sigo estando, en que a cantidade de vivendas públicas a dispor seña o suficientemente grande. E, por desgracia, nosotros levamos un tempo en que apenas producimos vivenda pública. En Portugal pasa un pouquiño similar. Son economías que, aínda que se fortaleceron moito, e Portugal se fortaleceu moito, non o suficiente para o desembolso que conleva manter un rexistro de vivenda pública o suficientemente grande para que se regule automáticamente os precios do alquiler, do alugueiro, que a xente poida acceder a vivenda sin ter que depender de casi usura que se provoca cando non hai suficiente oferta, o de sempre. Pero, eso non vamos a mañar agora, vamos a poñer agora a darlle a húmeda e a mañar o mundo en 10 minutos, que é o que pretendo que dure este vídeo, van en 8, así que pouco nos falta. Pero sí, gustaríame en todo caso que virades como atallaron a situación misérrima na que estaban, como salieron pa diante, moito axudados nos fondos de cohesión, que nosotros, a certo punto malgastamos en moitos aspectos, pero bueno. E como o norte de Portugal, eu non conozo máis que até Lisboa, está pendente de que vai máis para lá, pero o problema da calor sempre me tira para atrás, xa o norte é bastante cálido, o sur nin o quero pensar. Pois é impresionante o moderno que está, o avanzado que está, a vida que hai, é fantástico, é unha terra que sempre adorei, non sabedes, son reintegracionista, entón, con máis motivo, vivindo desde os tempos en que chegar ali era como retroceder no tempo 20 anos, incluso estas estradas estaban adoquín, era todo, en fin, o que se iba a Portugal, comprar sábanas e toallas, non había outra cousa.
a unhas cidades como é agora, cosmopolitas, modernas, abertas ao mundo, cun montón de turismo, cun montón de xente, de vida. Que faltan cousas, que hai problemas, pois non cabe dúda. Non cabe dúda. Pero até a maneira de razonar que ten o portugués, que agora mesmo conozo a máis de cerca, porque está a miña filla a estudar alá, e ten amigas alá, e todo o seu mundo está alá, pois sinceramente admiro. Nosotros quedámonos anclados e ancorados nunha especie de disputa eterna por os nosos dous bandos, as nosas dúas Españas, que todos pensamos que se remataría coa transición, pero parece que persiste, subsiste, mantense e se recrudece. Hai certa xente que lle interesa que así seña, non? E eles non, eles de algún modo, pois, aínda que a dictadura deles, pois, a tumbaron non pacíficamente, aínda que a Revolución dos Cravos, como sabedes, pois, apenas tivo víctimas mortais, non? Creo que 2 persoas ou cousa así. Foi incruenta. Foi tumbada polos militares. Nosotros non, nosotros chegamos a unha paz pactada. Aínda que pasaron bastantes anos de miserias políticas, golpes de Estado un detrás do outro, pequenas dictaduras prosoviéticas unhas, con volantazos á extrema dereita, a situación moi tensa dos primeiros finais dos 70, de principios dos 80, ben? Pois hoxe son un pobo pois bastante sano, donde entenden bastante millor o que é a liberdade, o que entendemos nós, nos costanos moitísimo. Seguimos anclados nos exixir por mis huevos, moi triste, pero a nosa testosterona sigue moi elevada, a deles parece que está un pouquinho máis calma, e que admiro como resolveron moitos dos seus problemas. Dos outros quizá o consigamos algún día, pero levamos unha temporada dando marcha atrás e non sei, supoño que terá o seu fin, necesitamos volver outra vez a certo equilibrio, pero de momento non está a suceder. Non vou entrar por aí de momento, xa tocará, porque aquí como falamos entre amigos, entre veciños, pois os poucos que me escoitades, pois somos 4, estou convencido, non vades a ter ningún problema, estou seguro en que vos diga o que realmente penso, en todo ou casi todo. Xa anticipo, son moi de centro, moi light, moi morniño. Gústame a paz, gústame que detrás dun día veña outro que máis ou menos podes supoñer como vai ser, que non tes que andar tremendo como vai rematar ou como vai acontecer. Gústame o equilibrio, a tranquilidade, son galego. Os galegos, polo xeneral, somos así. Sempre hai uns poucos que, bueno, como fun eu no pasado, tamén falaremos deso algún día, pero, bueno, eu considero que esos son testosteronas juvenís, que coa idade se acaba, e cando non se acaba é que hai un problema que hai que facer mirar. Entón, polo xeneral, os galegos somos persoas que nos gusta estar tranquilos, que nos gusta convivir con todos en paz, se nós non lle facemos mal a naide, pois que non nos faigan a nós, e viceversa. Se o que alguén di non nos fai mal, pois bendito está. Se non nos gusta con non oílo, pois xa está, solucionado. E si, teñamos que contar bastantes cousas, temos que falar de moitas cousas, pero, bueno, hoxe non é o día. Hoxe foi o momento de volver por aquí, de presentarvos a fantástica casa de bonecas que estamos a arranxar, para que vexades moitos que xa me comunicastes polas fotos que fun colgando no Instagram, que bonita estaba quedando, que, bueno, pois que vexades como vai avanzando. Poñeremos máis vídeos dela conforme vamos facéndolle máis cousas, ainda que dá a sensación de que agora vai ter un pequeno parón, porque o seguinte paso, que é empapelar interiores e tal, eu aí sí que xa non. Eu carpintexadas, serras, facer marcos, portas e tal, ben, pero pintar xa se me dá moi mal, empapelar peor, podía quedar un gurruño. Así que con eso conto con Vanessa, coa miña dona, coa miña amadísima, que é amedísima e queridísima muller, pero, bueno, está traballando a tope, estamos na tirada final do período de albergues. Este mes de outubro ainda é de xente, nós en Mondoñedo xa temos menos, pero albergues onde está ela ahora mismo, que é o de Bamonde, ten bastante xente. Entón, pois, non se pode permitir decir que non a estas vacacións que lle saliron. Xa sabedes, se non o sabedes, dígolo, ela non está a tempo completo, ela está facendo vacacións e sustitucións.
ten prácticamente para todo o ano, porque cubre un territorio bastante amplio, pero bueno, ten que estar, cando salen ten que estar. Contábamos que este mes iba a ter libre, poderíamos avanzar algunha cousiña da casa, que está pendente, e se tamén vos la podería enseñar eu, que teño moita gana de facervos un house tour, pero de momento non vai poder ser. Pero, bueno, apareceu aí unha baixa de unha compañeira que lle faleceu a nai, entón, pois, bueno, isto quedou en stand-by hasta que toque. E nada máis, espero que esteñades todos ben, como se di ahora todos e todas, eu casi diría todas, porque, en fin, é que señades moi felices, que este último tirón de verán, principio do outono, que estamos sobrelevando, pois o levedes a máxima alegría posible, que sintades como se calma o mundo e se calme tamén en vós. Sabedes que o outono non é máis que iso, é o momento do inicio da paralización de todo, non? A primavera todo empeza a crecer, todo empeza a revolucionarse, as plantas xermolan, o verán queimanse os trigos para xa poder facer as colleitas. O outono é tempo de colleita e de inicio de tranquilidade e de pausa. E que esa pausa chegue tamén a todos vós, que nos fai moita falta, que descubrades o maravilloso e o fantástica que é a tranquilidade, o maravilloso que é saber que cando te deitas ao día seguinte, salvo situación incontrolada e novedosa, salvo catástrofe, todo vai estar máis ou menos como tú pensabas que vai estar. E que dispós de certo control da túa vida e do que te rodea, é o pouco que rinde estar sempre agardando por cousas novas, porque ao final a mitad son boas, a mitad son malas, e non se sabe moi ben se compensa ou non compensa. Entón, que vaedes tamén todos de novo con esta chegada do outono, con esta chegada do equilibrio e da paz que nos leva hacia o adormecimento do inverno, que é o máis bonito que hai. Xa sabemos todos, sabemos que o verán ten xente, o verán ten oportunidades, o verán ten turismo, pero mirade o bon de cada estación, mirade o bon de cada momento. O inverno dá este momento de calma, de paz, donde podemos enseñar as nosas mellores galas, porque nin eu, nin moita xente dispomos dun corpo fitness como para poñernos con ropitas de verano. Sin embargo, a roupa de inverno luce en cualquier corpo, se a sabes vestir ben. Eu, comigo, desde logo. Entón, pois, que aproveitades este momento que está a chegar, que o disfrutedes, que o vivedes con moita paz e moita serenidade, encamiñados hacia o momento, creo que máis máxico do ano, que é o Natal. Noites longas, días curtos, un bon lume. Nós ainda non encendimos a cociña, pero pronto lle vai tocar. E as noites empezan a ser un poquinho máis frescas. Fixade que a que alturas de anos estamos, ainda empezan. Está chegando novembro e ainda empezan. Pero, bueno, isto é o que hai. Repito, tamén falaremos deso noutro momento. Non é exactamente produto, ou non o considero como tal, produto dun cambio climático. Desde que son crío, estas fluctuacións son normales. Hai anos máis quentes e hai anos máis fríos. Anos onde o inverno se prolonga ata abril e anos onde o verán non se dá acabado. Que o clima quenceu? Si, non cabe dúda, o clima quenceu. Que houve un cambio no clima? Si, tamén, non cabe dúda, pero non teño moi claro que fóramos nós. Iso teremos que dilucidalo outro día, e quizás hasta buscar algunha proviña por aí, a ver que nos pode, se alguén tamén nos pode botar unha má, ou teño un par de colegas climatólogos que o mellor un día vos traigo por aquí, e falamos deso. Eu non teño moi claro que fóramos só nós. Por poñer como nota peculiar, non sei se o sabedes, a Mariña Lucense en concreto, o noroeste peninsular, pero a Mariña Lucense en concreto, máis aínda, foi un dos poucos resguardos da última glaciación. É dicir, cando a Europa inteira estaba chea de xeo e era inhabitable, e a Mariña Lucense era habitable. Sí. Un período glaciar sempre está precedido de un período cálido, moi cálido. Non vos sei explicar ahora mesmo, non quero meter moita pata, pero todo depende das correntes mariñas. Para chegar a este cambio de correntes que leva ao enfriamento tan brutal do hemisferio norte, ten que haber primeiro un quencimento moi grande. Algún día, prometo vos traer este amigo meu climatólogo a explicarávolo mellor.
E parece ser que nosotros aquí na Mariña tuvemos unha zona habitada desde sempre, desde que hai rexistros paleobotánicos, sin excesivo maior problema. Por iso que nós aquí deberíamos estar máis ou menos tranquilos polo que vai a suceder en breve. Pode que teñamos os braos un pouco máis largos, ou pode que dentro dunhos anos todo empece a volver a enfriar, non o sei. De todos modos, isto foi un brao máis. E como se dice sempre, cando nos queixamos moito do terrible que foi unha temporada, é que non nos acordamos do ano pasado. Bueno, pois un pouquinho vai por aí. Pero o certo é que si, a min este brao chegoume. Fora pola calor, fora porque se xuntou con outras moitas cousas. Todas menores, gracias a Dios. Non quero cuspir moito para arriba, porque realmente nada importante, a Dios gracias, me pasou. A familia está ben, todos estamos ben. Incluso miña avó, aí cos seus 101 anos, sigue ben. Bueno, pois eso, verémonos prontamente. Que disfrutedes moito deste inicio do outono. Unha aperta.